O inicio do procedimento remóntase a 2018, cando a empresa resultou adxudicataria tras realizar unha baixa do orzamento inicial que partía de 314.000 ata os 231.000 euros. Malia que iniciaron as obras a finais do ano, pronto comezaron os problemas. Ante a imposibilidade de executar o proxecto cun presuposto tan baixo. A intención do Concello foi sempre que a empresa rematase a obra, polo que mesmo se realizou un modificado do proxecto ascendendo o importe final a 340.000 euros. Nin así foron quen de asumir a obra, polo que o Executivo acabou finalmente por rescindir o contrato. Se acordou coa empresa que tivemos que indemnizarlle con 5.000 euros de todo o que solicitaban. Finalmente, a indemnización se acordou que fora por 5.000 euros e renunciaban a calquera dereito con posterioridade a reclamar calquera tipo de cousas, porque o que nos víamos enfrontados era a un enfrentamento judicial, porque nós tamén queremos que o Concello tiña razón para suficiente e que teria que ser un xuiz ou unha xuiza quen dirimira as responsabilidades e quen dixera quen actuou correctamente. Non sabemos que hubo fallos na tramitación do Concello, porque sempre se actuou de boa fe coa intención de que se pudera facer a obra, cando realmente, pois o mellor, o que se estaba esperando era poder escapar desa licitación, porque antes, como vos dixen, esos 83.000 euros de rebaixa pesaban moito na posibilidade de que a empresa pudera executar. Agora volverá a sacalo a licitación, aínda que está en estudo se o fai pola vía de urxencia ou de emerxencia. Estamos valorando se facela por vía de urxencia ou vía de emerxencia. A diferencia entre unha e outra é que a vía de urxencia se acortan os plazos de licitación para, facer máis áxil todo o procedimento e ganar tempo para a resolución desta obra, non? E a vía de emerxencia, pois, é necesario un informe técnico de que existe, pois, un certo risco e de que a obra ten que ser iniciada de forma inminente. Unha vez avaliado se o informe de emerxencia é preceptivo ou ben se procede pola vía de urxencia, iniciarase un novo expediente de contratación.